Tamén, boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí. Empezamos con uns minutos de atraso, pero en calquera caso, creo que nesta presentación recuperaremos o tempo que levamos e que poderemos seguir logo o horario realmente en hora. Bueno, esta é a primeira sesión anual deste ciclo, un ciclo que xa ben rodado desde o ano pasado, de encontros temáticos transversales do patrimonio cultural. Acompáñame na mesa pois dos organizadores desta xornada, Teresa Nieto, que é que realmente coordina a sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega, que é a sección do Consello que organiza esta actividade e todo o ciclo e varias outras actividades máis. E tamén Carlos Samuedo, que é membro da sección tamén e que, xunto con Rebeca Blanco Rotea, somos os organizadores da sesión de hoxe. Permitideme pois, un saúdo especial e agradecido a Jaume Franquesa, que era o noso convidado ano pasado, non puido ser, pero felizmente, e recalco de felizmente, podemos telo agora entre nós superados aqueles problemas. Naturalmente tamén os participantes que estarán aquí na mesa de mañá, que o complemento, parte deles tamén agora aquí, tamén o seu coordinador da mesa, pero realmente, bueno, pois é o complemento desta sesión de hoxe moi centrada na conferencia do noso convidado. Tamén lles dou as grazas por aceptaren unha vez máis pois estes convites, encargas, compromisos en que os poñemos, bueno, poñedelle como que irades do Consello da Cultura Galega sempre con moi boa disposición, con moita disponibilidade real e tamén con moita competencia, porque como non podía ser menos, non? E a todas as persoas presentes, co ánimo de que poidades participar nos debates, e cando digo poidades é que nós queremos que o fagades, pero tamén recoñezo que non sempre despois de acabados os relatorios deixamos o tempo suficiente para que o público poida participar, pero esperamos que esta vez se consiga. Como tamén o temos conseguido outras veces, parece que vai ser a primeira vez que consigamos deixar un tempo para o debate, tampouco quería decir iso. E tamén os que nos seguen, nos seguirán a través de internet, non? Sempre hai que remarcar iso, porque todas as nosas actividades non solamente se gravan, senón que se difunden xa desde ese mesmo momento en directo, pero tamén logo quedan sempre na nosa web para visitas posteriores e debo decir pois, que naturalmente, como, bueno, por outro lado parece lógico, non? Son moitas máis as visitas que se fan virtualmente despois, a comodidade ou a necesidade dos distintos tipos de público que as que se producen presencialmente, non? Por tanto, tamén saúdos que nos seguen e seguirán a distancia. Eu vou decir pouco máis, porque vai falar Teresa tamén do ciclo e logo vai falar Carlos tamén da sesión de hoxe mañá. Simplemente quería facer fincapé en que o territorio é unha preocupación constante no noso labor. Non hai ano en que a palabra territorio non apareza dunha forma ou outra nalgunha das nosas líneas estratéxicas. Esta preocupación do territorio en relación coa transición enerxética, coas novas enerxías, etcétera, formaba parte xa dun conxunto de actividades que eran do ano pasado. Bueno, nos ocupámonos dese tema con esa intersección entre a enerxía e o territorio e as consecuencias que isto ten para o propio territorio, para o patrimonio cultural e paisaxístico, para as propias comunidades que habitan o territorio, etcétera, era unha preocupación que tiñamos, do que puxemos o foco durante o ano pasado, xa digo, non somente nesta actividade, senón tamén noutras actividades que fixemos, tanto actividades presenciais, con públicos que poden interactuar, como tamén a través dos nosos informes, non? É algo que ven de atrás. E este ano, de feito, volvemos a ter o territorio como protagonista
porque dentro deste ano 2026 unha das nosas liñas, sempre escollemos 4 liñas, grosas liñas, que centran dunha maneira especial a actividade do ano, aínda que logo hai outras 6 liñas que abranguen pois, a actividade ordinaria do Consello da Cultura, que sempre temos que recordar que ten 360 graus. Pero, en concreto, nós temos unha liña este ano dedicada á xestión do patrimonio cultural, con dúas subliñas que leo: patrimonio natural, xestión, explotación e conservación, e patrimonio natural e paisaxe, conservación e usos públicos. Neste caso, non só porque é unha liña de preocupación que nós temos, todo o que ten que ver co patrimonio paisaxístico e as agresións que está sufrindo ou que se intenta que sufra o noso patrimonio natural e paisaxístico, sino porque ademais estamos no ano Otero Pedrallo e nós queremos facerlle unha homenaxe ao gran impulsor da preocupación na cultura galega pola paisaxe, non? Esta xornada, como digo, pois vai explicala máis Alejo, perdón, Outra moeda. estamos rodeados de amoedos, sabes? Claro, os amoedos, todos vós e todos ilustres. Todos voces xenerosos. Que xenerosos, incluso algún antepasado pontevedrés moi ilustre. Pero Teresa vai presentar o ciclo e logo Carlos presentará a xornada. Moi ben, pois reitero o agradecemento pola vosa presencia que fixo a presidenta e vou un pouco situar de que van estos encontros, porque aínda que o que vou contar un pouco xa o falamos en outras sesións celebradas o ano pasado, bueno, pois a hora de retomar este ciclo, creo que é importante volver a situar que significan estos encontros. Bueno, nos chamámonos e denominámonos encontros temáticos transversais dende o patrimonio cultural, porque realmente non son sobre o patrimonio cultural, sino realmente dende o patrimonio cultural, no sentido de que tratan como o patrimonio cultural, ter presente o patrimonio cultural, a maneira na que se incorpora a certos ámbitos, pode contribuir a mellorar as nosas sociedades e a nosa vida. E un pouco nesta idea un pouco ilusa de que este debates dentro do patrimonio cultural abarquen toda a realidade que está relacionada con unha idea que na sección e para o Consello moi clara, que é a idea de sistema patrimonial desde a que traballamos o patrimonio cultural, pois un pouco pretendemos eso, abarcar toda esa realidade asociada a esa idea de sistema patrimonial e facelo desde un diálogo que relacione distintos niveis e distintas disciplinas. Este ciclo se deseñou para desenvolvelo entre no bienio 2025-2026 e, como sabedes, os que participastes nas anteriores edicións, está centrado neste bienio no territorio, porque recoñecemos no territorio aquelas manifestacións identitarias que caracterizan os lugares e que non só son os bens do patrimonio cultural no sentido máis académico, sino tamén outras permanencias históricas non singulares que expresan particularidades de cada lugar, da súa historia, da súa memoria, da nosa herdanza. O primeiro encontro que celebramos trataba un pouco desta cuestión dos valores dos lugares, dos bens patrimoniais e de como forman ou integran un sistema vivo e complexo no que natureza e cultura son inseparables. Traballamos naquel momento no concepto de paisaxe cultural e na virtualidade ou a capacidade que esa idea, ese concepto tiña para integrar a posta en valor dos lugares e dos bens patrimoniais nos procesos de ordenación, planificación e transformación do territorio. E todo isto con independencia un pouco do uso reductor que se fai do concepto de paisaxe, moitas veces limitado á percepción, á postal. Bueno, pois a nosa idea era chamar a atención sobre esa capacidade do concepto de ir máis alá desa imaxe, desa idea reductora. No segundo encontro falamos do papel do territorio rural, un tema que, como veremos, ten tamén moito que ver co que imos falar hoxe,
partindo de unha situación na que se consideran ou se tratan os espazos rurais como fornecedores de materias primas, fontes de enerxía, espazos de produción de alimentos, incluso algunhas veces como reservas ambientais, e que frente a esa visión do mundo rural hai outra idea de modernidade, de outras formas de vida, de vida sostible, que integra novas formas de habitar o espazo rural que teñen moito que ver ou dan moita relevancia aos usos, ás actividades dos antigos sistemas agrarios que deron forma ao territorio, e como desde aquelo se pode progresar nesta modernidade a outras formas de uso dos espazos rurais. Con iso chegamos ao terceiro, este encontro estaba tamén programado para o ano 2025 e o seu título é o Modelo Global de Transición Enerxética, Desafíos e Riscos sobre os Sistemas Locais. Na que Carlos vai explicar con máis detalle, cal é o enfoque deste encontro e que é o que imos tratar. Está claro que estamos nun proceso inevitable de transición ecolóxica e entre as distintas maneiras de situarse diante deste proceso de transición ecolóxica, un deles é esta idea de que é posible chegar a unha situación ambientalmente sostible sen grandes cambios na estrutura do sistema económico, nas formas de vida, etc. E nesa liña, nesa idea de que esa transición sexa posible, a atención está centrada na enerxía, na idea de sustituir os combustibles fósiles por outro tipo de enerxías alternativas, na idea de mitigar o cambio climático e tamén porque os combustibles fósiles están esgotando. E aí estamos neste proceso de transición enerxética. Este tema xa nos preocupou e o tratamos antes. En 2024 celebramos unhas xornadas en colaboración coas seccións de Ciencia e de Pensamento do Consello. Nesas xornadas sobre este tema analizamos moitos aspectos, pero fundamentalmente puxemos sobre a mesa, ou se puxo sobre a mesa, a necesidade de dispoñer de datos, de información, a existencia dunha opacidade informativa, se calificou naquel momento por algún dos participantes nesta xornada, a ausencia de planificación, a exclusión da sociedade nas decisións que se toman sobre este modelo de transición e sobre a súa implantación no territorio, a problemática da avaliación do impacto e de impactos no territorio. Ben, estos temas xa estiveran antes, no ano 2021 se elaborara por unha comisión técnica temporal creada no Consello na que participamos nosos tres coordinadores destes encontros, Carlos, Rebeca e eu tamén, unha comisión para analizar o impacto da enerxía eólica nas paisaxes culturais de Galicia. Non vos vou ler as conclusións daquele informe que está dispoñible na páxina do Consello, pero repasando para este encontro, aquele informe tiña 11 conclusións propostas de cuestións a adoptar. Relendo aquelas conclusións e propostas, pois nada parece ter mellorado dende o 2021 e incluso nalgúnas cousas parece que camiñamos na dirección contraria ao que se propoñía naquel momento. O único que se pode sinalar é que hai unha iniciativa, unha certa proposta de desenvolver por fin un plan sectorial, o plan sectorial eólico, pero ata agora non chega máis que a idea que está sobre a mesa, e incluso, lendo un pouco o sentido que se explica desde a Administración de por que é necesario revisar o plan sectorial eólico vixente desde o ano 2002, se non recordo mal, non parece recoller aquelas conclusións que nos sinalábamos no informe que o Consello sinalaba no informe de 2021. Carlos vai vos explicar máis detidamente este encontro e vai presentar o noso relator. Simplemente quero engadir que este é un encontro que pecharía o ano 2025 e hai outros 3 encontros previstos e programados para o ano 2026. O primeiro tratará sobre o espazo litoral e a preocupación sobre a continuidade dos valores culturais, dos usos e actividades
que tamén ten relación coa entrada en vigor da nova lei do litoral, polo que a Galicia asume competencias nesta materia, a elaboración do catálogo de patrimonio cultural do litoral que se está realizando, etc. O seguinte encontro tratará dos usos turísticos no territorio, o impacto e as técnicas de contención destes usos, límites, capacidade de carga dos lugares, etc. E o último, sobre o título que lle puxemos o título provisional, é sobre a protección civil do patrimonio cultural, é dicir, diante das situacións catastróficas que estamos vendo no territorio, en Galicia fundamentalmente os incendios, pero tamén outras como as enchentas, os desbordamentos, o tema da costa e do avance e da subida do nivel do mar, bueno, cales son ou como se deben desenvolver ou cales son as medidas, que plans territoriais de protección do patrimonio natural, histórico, artístico, cultural se deben poñer en marcha ou se están poñendo en marcha, como vai evolucionar isto. Como vedes, bueno, nos pensamos que son temas de moito interés e espero que contemos coa participación de todos vos nestes outros encontros. E sin máis, Carlos. Moi ben, pois moitas grazas, Teresa e Presidenta Rosario, pola presentación que facedes. Bueno, pola miña parte, antes citou a Rosario a Otero Pedrallo, lembrando que este ano será un ano con vocación de lembranza dun dos patriarcas da nosa cultura, de don Ramón Otero Pedrallo. Creo que unha das cuestións máis interesantes do pensamento de don Ramón era precisamente esa comprensión da cultura como algo absolutamente vinculado ao territorio. O territorio é cultura e a cultura non pode entenderse sin ese soporte físico, sin ese soporte material que é o territorio. O pensamento de Ramón Otero Pedrallo está precisamente traspasado por esa visión sentimental da paisaxe, pero un pouco alén desta idea, volvendo a ese fundamento material da cultura, eu creo que esa idea de don Ramón pois explica tamén un pouco a nosa preocupación por traer de novo o tema da transición enerxética a este Consello. A cultura galega, a identidade do país está sometida a fortes procesos de transformación desde o momento en que abandonamos o noso modo de produción agrario alá polos anos 60 e comezou a época de desenvolvemento capitalista no noso país, non? Se un analiza as tendencias e os procesos endóxenos de todo este proceso histórico, pois verá que o que está acontecendo nestes momentos non é moi distinto de outros momentos dos anos 70, cando se implanta dos anos 60, cando se implanta a enerxía hidroeléctrica en Galicia, ou cando se intentou en algún momento pois, implantar a enerxía nuclear no norte da provincia de Lugo. Non? Hai uns procesos de explotación, de extracción enerxética do territorio que son consustanciais ao noso modelo de vida de produción actual e por moito que queiramos bueno, pois relativizar o seu impacto, pois está aí e é necesario volver unha e outra vez para contemplar do lado da cultura cales son as consecuencias de todos eses procesos materiais que transforman o territorio e ver se somos capaces de inventariar correctamente todos os seus efectos perversos e, na medida do posible, tratar de revertilos, porque unha cousa que si temos clara é que un territorio sin identidade ou un territorio deshuesado ou desprovisto desa identidade cultural, pois será un territorio menos digno de ser habitado e vivido. A nosa mirada para este terceiro encontro temático transversal xustamente quere poñer o foco neses procesos, nesas dialécticas que se producen na extracción enerxética do territorio para contemplar os seus problemas e vermos se somos capaces de revertir na medida do posible dentro das condicións actuais todos os efectos perversos que conleva. O tema dista moito de estar esgotado e precisamente por iso pois, consideramos que é necesario e conveniente que o Consello da Cultura volva a ocupar o seu tempo con esta xornada.
despois do ano 2022, pois, desde a Unión Europea, como consecuencia da guerra de Ucraína, da invasión rusa de Ucraína, pois insistiu na necesidade de acelerar a transferencia e a creación de nova capacidade de enerxía renovable para contrarrestar precisamente a dependencia do gas e do petróleo ruso, e iso tivo como consecuencia, pois, a liberación de antigos atrancos regulatorios que estaban un pouco contendo o despregue de enerxías renovables a nivel europeo. Estamos nunha fase, por tanto, de expansión a nivel regulatorio que, paradóxicamente, coincide con unha moratoria xudicial, por así decirlo, unha suspensión dos desenvolvementos eólicos, non tanto porque se escoitara desde o goberno galego a petición de moratoria que fixéramos naquele informe do ano 2021, senón porque a moratoria acabou sendo imposta polos propios feitos de múltiples contenciosos administrativos presentados na sala do contencioso do noso Tribunal Superior de Xustiza como consecuencia da protesta social, veciñal, dos movementos ecoloxistas contra ese boom eólico que se produce a partir dos anos da pandemia, do ano 20 e do 21, cando se volven recuperar outra vez todos os proxectos eólicos que quedaran un pouco metidos nos caixós despois do gran parón do ano 2010, 2011 en diante. Estamos xestionando ese boom eólico e, por tanto, estánse agudizando as tensións de apropiación e de extracción do noso territorio. Hai moito que falar porque ademais tamén está implicada unha nova e posible e máis que probable a acentuación da actividade de prospección e explotación mineira. E xa sabedes tamén que do punto de vista xeoestratéxico a loita pola explotación de terras raras é outro dos elementos que están movendo na actualidade esas estrategias a nivel global. E isto, de novo, vai implicar un novo salto na nosa capacidade de replantexarnos a nosa relación con o noso territorio, que queremos do territorio, si é posible un modo distinto de explotación e de apropiación do territorio que permita un desenvolvemento endóxeno e non extractivo deses recursos naturais. Recentemente aprobouse no Parlamento de Galicia a Lei 2/2024 que xustamente o que fai é dar un paso máis na compensación presunta dos danos colaterais, por así decirlo, que produce a ocupación do territorio por parte destes proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia. E está por ver un pouco aínda como vai ser aplicada esa lei e como vai ser recibida polos propios habitantes das zonas rurais máis separadas da columna vertebral do país que atravesa do norte a sur a través desa lingua de asfalto que é a AP9. Hai moitas cuestións abertas, hai moitas novedades e nos parecía conveniente que neste momento, desde o propio Consello da Cultura, trouxéramos unha visión como a que nos vai aportar o noso ponente de hoxe, a visión de Jaume Franquesa, que é un antropólogo catalán que na actualidade e desde xa hai 15 ou 16 anos ou máis traballa na Universidade de Buffalo en New York, en Nova York, que como antropólogo catalán precisamente se ocupou nun dos seus traballos de analizar desde ese punto de vista tan característico dos antropólogos, incluso pola súa multidisciplinaridade, non? Porque tamén cabe preguntarse cal é a metodoloxía dos antropólogos, non? Que facedes os antropólogos? Bueno, pois a pregunta non la preguntamos moitos, non? Pero cando leo o libro e sigue o traballo de un antropólogo como Jaume, ve que os antropólogos son extremadamente útiles para problemas sociais complexos como o que estamos tratando un pouco de achegarnos no Consello da Cultura. O libro que publicou en castellano no ano 2023 Jaume, Molinos y Gigantes, creo que é un
é un excelente exemplo de boa ciencia social e de boa ciencia social antropolóxica ao servizo da comprensión e da transformación da realidade. O que fai Jaume nese libro é precisamente contemplar os procesos de transición enerxética, fundamentalmente que se desenvolveron no interior da provincia de Tarragona, en Cataluña, desde que nos anos 60 comezaron a desenvolverse proxectos de hidroeléctrica, despois de enerxía nuclear na central de Ascó e despois tamén coa enerxía ou tecnoloxía eólica. A proposta de Jaume ten esa virtude de montar nun libro un artefacto conceptual que vai agregando visións históricas, visións sobre a composición e o desenvolvemento do sector enerxético en España e como iso interactúa coas percepcións dos habitantes dunha zona marxinal dentro de Cataluña e tamén dentro de España, que é a zona interior de Tarragona. Como a xente percibe os seus modos de vida tradicionais, como resiste contra a imposición de lóxicas de apropiación do seu territorio e, por tanto, como combate contra esa lóxica extractivista do seu territorio, dos seus recursos, non? Con éxitos e tamén con fracasos. E iso tamén é unha das bazas do libro, que é un libro tamén realista porque é capaz de expoñer a interesantísima loita ecolóxica e a tradición ecolóxica que naceu en Cataluña e tamén inventariar os seus resultados cos seus elementos positivos e os seus elementos negativos, non? Abrindo sempre a porta cara ao futuro e todo isto. Pero por todas estas circunstancias, o libro de Jaume, ademais, ten a virtude de facer unha achega moi relevante para os propios galegos e galegas que estamos interesados en cuestións similares aos que se desenvolveron tamén en Cataluña, non? Fai un pouco de espello da experiencia galega de loita contra o extractivismo enerxético, non? E esa é unha faceta que tamén nos permite abrirmos a nosa visión e entender mellor a nosa propia tradición e a nosa propia realidade, non? Creo que tamén facer comparatismo catalán-galego é moi fructífero porque tamén nos resitúa un pouco, non? Nas nosas virtudes e tamén nos propios defectos colectivos, que tamén os temos, non nos vamos a engañar, non? Non somos perfectos, non chegamos a ese punto de... Ainda lendo hai uns días un libro que sobre Altri, que se publicou recentemente, sobre o movimento de Altri, ese movimento que tamén está agora mesmo no foco, pois vía que as páxinas finais dese libro precisamente remataban con as páxinas finais do libro de Jaume, que eran xustamente unha reflexión sobre a importancia do sentimento de dignidade colectiva da xente que ocupa o territorio, dos labregos, das persoas que traballan no sector agrogandeiro, tratan un pouco de actualizalo e de non sucumbir ás dinámicas competenciais tan intensas que hai. E, por tanto, nos invoca tamén esta reflexión de Jaume que as preocupacións e os movementos de fondo tamén están soportados sobre unha mesma sentimentalidade, unha psicoloxía colectiva que tamén interesa poñer encima da mesa, non? E, por último, creo que o libro de Jaume tamén nos sitúa correctamente no fío da navalla do que vai ser o futuro máis inmediato diante da aceleración das dinámicas xeoestratégicas que estamos vivindo e tamén da aceleración das dinámicas endóxenas políticas internas que temos en Galicia, donde, bueno, pois xa levamos 17 anos con unha liña política bastante clara, bastante recorrente, no? E que, bueno, pois todo indica que non vai
non vai a desaparecer durante polo menos 2 anos, non? E veremos despois o que vai pasando. Pero, en todo caso, eu sí que me gustaría recalcar que os procesos históricos de fondo son moito máis longos que os dunha legislatura. E nese sentido é necesario ter sempre a suficiente lucidez para comprender que a reflexión sobre o que vai a pasar no territorio trascende moito máis do que pase en 2 ou 3 anos. Non? É necesario armarnos de razóns, de conviccións e de elementos que sustenten unha visión distinta da ocupación do territorio si queremos que nese longo prazo manteñamos un pouco os trazos básicos da nosa identidade, a lingua e o territorio vivos e trasladados ás seguintes xeracións. Bueno, paro de dar a chapa, que xa me pasei bastante, porque do que se trataba era de, con esta presentación, presentarvos un pouco o traballo de Jaume, e xa, sin máis, pois pedirlle que suba e que nos dé a súa conferencia.